O mexillón será un verán máis protagonista en Cabo de Cruz, cunha nova edición da Festa de Exaltación do Mexillón, unha cita gastronómica ineludible no calendario festivo da comarca, a que cada ano se achegan máis visitantes. Á fronte da organización, un ano máis a Asociación de Exaltación do Mexillón de Cabo de Cruz, que promove esta festa coa finalidade de darlle un maior impulso a este produto tan importante para Boiro. Desde que retomamos este evento, todas as decisións que tomamos son todas en base a un lema, unha frase, que é promocionar e poñer en valor o mexillón daqui das nosas rías. Por lo tanto, todo o que se intenta facer, todo o que se fai, todo o que se comunica, todo o que se informa, é únicamente con esa condición. Se non cumple iso, por nosa parte nunca estará na programación, nin estará no evento. A cita gastronómica terá lugar do 14 ao 16 deste mes de agosto, incluindo un completo cartel para os 3 días, con charlas, show cookings e actuacións musicais, entre outras actividades, aínda que unha das principais novidades deste ano será o pregón, a cargo de Xerardo Triñanes. Este ano empezamos xa o venres aquí en Cabo de Cruz, con un pequeno pregoeiro que é a novidade deste ano, que é Xerardo Triñanes, que é o que levou o astillero daqui de Boiro durante máis de 40 anos. Aínda así, o día forte será o domingo 16, coa degustación popular, na que agardan repartir unhas 2000 racións de produto en diferentes especialidades. Estes anos pasados, como cada ano foi aumentando o número de asistentes, sí que intentamos aumentar, obviamente, o número de racións estimadas, polo que preemos que durante todo o fin de semana sacaron as 7 ou 8 mil racións sumando todos os venres, sábado e domingo, e sobre todo o día grande estimamos sacar máis ou menos casi cerca de 2000 menús de degustación, 1800, 1900 menús de degustación. O evento contará un ano máis co apoio e colaboración do Concello, que para contribuir á promoción do mexillón durante toda a semana repartirá máis de 3000 kilos de mexillóns entre os locais hostaleiros da localidade que participen na ruta de tapas do produto. O Concello de Boiro colabora ca asociación dende o martes. Moitos locais de hostelería van a ter mexillón para degustar de maneira gratuita. Cada local de hostelería vai a apostar por facelo da forma que lle guste, ben sea ao vapor, ben sea unha vinagreta ou sea en empanada. Xunto ao Concello, a Deputación da Coruña e a Xunta, a festa conta coa colaboración da práctica totalidade das agrupacións de mexilloeiros da localidade, como é o caso de Almecé, Ame Barraña, A Marxa, A Bensa e Virxe do Carme.